Aina, Miguel, amigas y amigos. Ben, pois, cada vez que se edita un libro, aquí levamos presentados unos cuantos, co consorcio levamos a Alvarellos Editorio e o consorcio traballados xuntos xa estes casi 15 últimos anos en bastantes coedicións. Cada vez que se presenta un libro, un acontecemento feliz para un editor, marcar no catálogo da nosa editorial con os contidos novos que paguen a pena ser contados ao mundo, non? Pero este caso é unha nova especialmente significativa, porque este libro de fotografía chegou por tres bandas entre a nosa editorial, o consorcio e o fotohistoriador Carlos Castelao, xuntarnos dun xeito que os tres tiñamos en mente a divulgación e o estudio da fotografía histórica, non? Nos levamos desde o ano 2008 promovendo esa recuperación de imaxes antigas de cidade, como moitos de vostedes saberán, a exposición do ano 1909, o rescate das fotografías de Andrés Cisneros de 1858. O consorcio promove ese rescate, esa catalogación, Juan Conde e un pouco alma mater, da fotografía das familias, dos rostros, das persoas, desas imaxes que están a veces perdidas espalladas pola cidade e que hai que ter, que hai que recoller e que hai que catalogar. E a persoa que coñece ou que investiga e que estuda esa con moito detemento e con un rigor enorme, espantoso, é Carlos Castelao, ¿no? que eu puiden coñecer hai 3 anos, 4 aproximadamente, que empezamos a rallar en este proxecto.